Nada, perfecto. No, esas no, estas, están que pagar estas. No. Ahí. No, casi no. Casi creí, justamente faltaba el caso. Faltaba el caso. Pero bueno,
Xa, iso liga. Vale, vale. Xa, son liga la billete, por favor. Vamos. Gracias. Espera. Ah, Sí, perdón. perdón. Gracias. Perfecto. Aquí a la derecha. Sí, Sandra. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas e moitas grazas por participar nesta presentación das Xornadas Internacionais de Folclore, que a verdade é que, como todo mundo sabe, eu creo que é un dos momentos máis esperados do verán cultural na nosa provincia. A verdade é que estamos ademais este ano pois celebrando un efeméride especial, estamos a falar xa de 40 edicións, un 40 aniversario que pois nos significa ou nos sinala a importancia e a tradición desta actividade cultural, unha actividade que nos permite pois achegar a nosa provincia as manifestacións folclóricas de lugares moi variopintos do mundo. Neste ano temos grupos de Xeorxia, Irlanda do Norte, Chile, Filipinas, Ucraína e Argentina, 6 grupos en total que estarán pois pola provincia de Ourense, como sempre, no formato de visitar os diferentes concellos, diferentes lugares da provincia, nunha aposta clara da filosofía propia desta actividade, que era trasladar esa cultura tamén pois ás vilas e a diferentes puntos da provincia, para que non a oferta cultural este sempre concentrada nas cidades ou na cidade, que é unha cuestión que ocorre de xeito habitual, porque tamén a cidade conta cunha serie de infraestructuras que o mellor pois outros lugares non contan, pero que na súa orixe, no seu xérmolo, pois estas xornadas de folclore xa sempre apostaron por esa diversificación, por esa trasladar a cultura a diferentes lugares da provincia. Eu quero en primeiro lugar pois agradecer á Xunta de Galicia, acompáñanos a directora territorial da Consellería de Cultura, Sandra Quintas, pois agradecer a implicación que sempre ten coas xornadas de folclore, e que eu creo que un dos éxitos tamén evidentemente pois esa cooperación que se produce entre institucións para poder levar adiante unha actividade como esta, na que ademais tamén pois a Deputación de Ourense a través do Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo pois implícase de xeito directo na súa organización. Unha actividade tamén que, bueno, como nos explicará, que xa me acompaña aquí o director artístico das xornadas, Julio Fernández Senra, unha actividade que conta ademais coa IGIOF, no, como CIOF, perdón, coa CIOF, coa Confederación Internacional de Folclore, non? De organizacións de Festival de Folclore, que é un tamén dos elementos clave dentro do que son as xornadas, porque, como seguramente nos explique Xulio, pois isto enmárcase dentro dunhas xiras tamén internacionais que posibilitan, ao final, unir todos estes esforzos e sinerxias, posibilita pois desplazar a estes grupos, que estamos falando de máis de 180 persoas que se van a desplazar e que van a estar en Ourense e por diferentes lugares da provincia, pois amosándonos o seu folclore, a súa tradición e a súa identidade cultural, e isto, dende logo, é algo, pois como dicía antes, que só se pode entender producto desa colaboración e desa cooperación entre diferentes administracións e institucións. Pola miña parte, nada máis, agardar que un ano máis pois volva a ser un éxito, como xa dicíamos antes, é algo totalmente consolidado, e eu quero rematar reiterando ese agradecemento á Xunta de Galicia polo seu compromiso, pola súa colaboración, e darlle xa a palabra, polo tanto, a directora territorial, Sandra Quintas. Gracias. Pois nada, gracias, César. Nada, eu en primeiro lugar, bos días a todos, e quero disculpar pois a asistencia do director xeral, Anxo Lorenzo, que por motivos da xenda pois hoxe non pode estar aquí acompañándonos, e polo tanto pois é para mí un placer estar representando a Consellería e a Xunta de Galicia, e bueno, é como doble condición tamén como alcaldesa dun concello que se vai a ver pois beneficiado destas xornadas, non? Como ben decía pois o vicepresidente César,
Estas xornadas creo que son as máis esperadas por toda a nosa veciñanza durante o verán, non? E isto, pois, para nós é a mellor garantía de que, bueno, pois, ten a mellor garantía de éxito e de que temos que seguir mantendo vivo, pois, este proxecto, non? É un exemplo, como decía César tamén, de colaboración entre administracións, pois, para manter vivo este proxecto cultural que ao final dinamiza as nosas vilas e as nosas cidades. Os concellos pequenos que, pois, ao mellor, pois, non hai a posibilidade de acercarse, pois, ás cidades, que ter un cartel desta categoría nas nosas vilas, pois, a verdade é que é de agradecer. Esas vilas que durante uns días, pois, serán o escenario de colorido, de, bueno, pois, de relacións multiculturais e de ver outras culturas que de outro xeito, pois, non sería posible. Ademais da calidade da que se está facendo e que vemos que cada ano, bueno, pois, os grupos son excepcionais, e iso é todo gracias, pois, ao traballo que hai detrás. Vemos que eses días hai moito traballo, o cal hai que agradecer a todo o personal implicado, pero isto, pois, conleva tamén, pois, un traballo anterior de bueno, pois, de elexir os grupos, e creo que se fai con unha exquisitez excepcional, e polo tanto o director, parabéns a todos os organizadores, o noso agradecemento por diante. Nada máis, un ano máis, moitos éxitos, invitamos a toda a cidadanía a disfrutalo, que xa nos están preguntando, que polo menos a mí xa me estaban preguntando a ver que día era en Bande, e bueno, como podedes ver, sempre un éxito total, as plazas cheas, e polo tanto, desde a Xunta de Galicia, vamos a seguir, pois, mantendo esa colaboración para seguir mantendo estas xornadas de folclore. Este ano, bueno, pois, con esa aportación de 29.000 euros, e, bueno, pois, quero transmitir que seguiremos con esa colaboración con estas xornadas de folclore, que sempre é, pois, un cartel excepcional para as nosas vilas. Así que, nada, parabéns a todos. Moitas grazas, Sandra. Pois agora xa para entrar no detalle do que serán os pormenores e os detalles desta edición, pois ten a palabra o director artístico, Xulio Fernández. Hola, bo día a todos. En primer lugar, agradecer á Diputación e á Consellería a implicación permanente. Se non fose así, non é posible que houvésemos chegado xa ao 40 aniversario. Son 40 anos que nos sirven de experiencia e que ano a ano fomos mellorando. Dende a primeira edición ata a edición deste ano cambiou moitísimo, e temos un equipo estable que levamos traballando máis de, no caso Xavier, que é o secretario, me decía 35 anos, eu levo 40, 42 para ser concreto, porque houve 2 anos que non houve xornadas, e o éxito destas xornadas eu creo que consiste na calidade do espectáculo. Brevemente, recordar, o sea, vamos mellorando de ano en ano. O que agora se produce non é aquelo un escenario en donde van subindo distintos grupos, non, é un espectáculo, unha produción artística de primer nivel, donde o primeiro que se mire a calidade. Primeiro, calidade dos grupos. Aquí hai que decir que moitos deles, moitos membros son profesionais, aínda que veñen como amateurs, e calidade nos equipos de montaxe, de luz, de son. É toda unha produción que facemos con 16 espectáculos en 10 días, o cual eu creo que para a calidade que ofrecemos é imposible ofrecer máis en menos tempo. Brevemente resumir de que van a ser representacións de 4 continentes este ano. Temos o grupo de Chile que se desdobla. Chile representa a Chile continental e representa tamén a Illa de Pascua, alá no medio do Pacífico, e entonces configuramos un espectáculo, digamos, 2 espectáculos simultáneos con a mesma cualidade e máis ou menos co mesmo tipo de variedade. Poñemos, por exemplo, volvemos a conseguir 2 grupos digamos, do que é a Europa do Oeste, da antigua Unión Soviética. Tuvemos a sorte de poder traer por primeira vez, despois da guerra, un grupo de Ucrania, facilidades por parte tanto
das autoridades da Comunidade Europea para que viñeran, como do exército, é dicir, este grupo ven aquí co visto bueno do exército de Ucrania, porque son, digamos, moitos membros que están en idade militar e veñen como representación artística de primeira liña para nos recordar que teñen a súa entidade, que teñen o seu folclore, que teñen a súa patria e que están nunhas circunstancias difíciles. En cada espectáculo habrá 6 tipos de variedades, 6 danzas diferentes, non 6 danzas, 6 montaxes, porque cada grupo duplicará, é dicir, por poñer un exemplo, o grupo de Chile, xa expliquei, fará unha parte de danzas continentales, danzas da zona de Chile e danzas da Illa de Pascua. O grupo de Argentina, por exemplo, que é da zona de Jujuy, na parte norte, representará todo o tema andino, pero representará tamén o que é o tema de toda o resto da xeografía argentina, que é amplia e variada, incluídos bailes de orixen español, e así todos e cada un deles. Decir que intentamos, e creo que conseguimos, e cada ano vamos millorando, que os espectadores teñan calidade como se estuvesen nun teatro, é dicir, se fai un escenario totalmente profesional e se acondiciona un espacio con sillas cada ano máis abundantes en función da demanda, con unha calidade de luz e de son que acompaña ao espectáculo. Digamos, estes espectáculos están montados a 3 partes, a 3 bandas. Eu, como director artístico, recibo os vídeos dos grupos, logo me reúno cos directores e me reúno co equipo de luz e son, e entre estas 3 patas diseñamos o espectáculo que é equivalente ou similar en cada un dos concellos, excepto en Ourense, que participan os 6 grupos, cada grupo fai unha parte, e en Ribadave, que é a clausura, onde tamén participan os 6 grupos. Nada máis decir que cada ano estamos orgullosos de que a participación do público sea mayoritaria. Vemos que ano a ano aumenta os espectadores e iso para nos é un orgullo. E nada máis, desear que esta aposta da Xunta e da Diputación e dos concellos tamén, porque aportan unha parte importante, pois continúa e que todo o mundo este contento. Eu estou moito. Moi ben, pois moitas grazas, Xulio. Non sei se tedes algunha pregunta. Digamos, sempre, é dicir, nós non dependemos de outros festivais, é dicir, como ben decía César e Sandra, non temos capacidade económica nós para traer ao noso festival solamente grupos desta entidade. E pensade que representan a 4 continentes e que cada un trae entre 30 e 35 membros. Entonces, estamos incluídos nun calendario internacional que fomos nós seleccionando en nivel da calidade e temolo estable. Comeza o circuito noso en Portugal, continua por Ourense e logo continua en Murcia e en Canarias. E en colaboración con eses festivais buscamos aqueles grupos que nos podan interesar en común a todos os festivais. Por exemplo, este ano fixemos un esforzo especial con Ucrania, porque hai 2 anos trouxemos, se recordades, a un grupo de Ucrania para facer patente a situación que está a vivir este país, pero era un grupo de exiliados en Canadá. E este ano conseguimos, xa digo, que a colaboración neste caso da Embaixada Española e do Exército de Ucrania, que nos deixen vir un grupo de primeira línea, xa digo, con moitos membros en idade militar. E todo o demais nos intentamos facer unha programación a longo plazo, é dicir, nós non podemos pensar agora en a ver que traemos para o ano, isto xa o temos en axenda, é dicir, o grupo de Chile, que é a 3ª vez que participou, xa o tiñamos apalabrado desde a última vez, hai 3 anos. Ou, por poñer un exemplo, o grupo de Irlanda, que fai un montón de anos que non participou, é un grupo fabuloso, e moitos dos bailarins participaron no espectáculo Riverdance, un espectáculo que recorreu todo o mundo, e levamos anos detrás del. Sempre nos dicen, gustanos o festival, queremos ir, non podemos ir aos circuitos, pero o vosso temos un espacio reservado. Ese grupo ven solamente para o noso festival. Despois eu non quixo continuar, pero xa levábamos anos porque teñen unha axenda e moitos dos membros andan en circuito, digamos, en xiras internacionales. E eu que sei, o grupo de Filipinas,
levamos 5 anos con il apalabrado xa, e nos dicen, Xulio, o mundo é moi grande, nós non podemos ir só a Ourense. Se por ti fose, estábamos cada 4 ou 5 anos, porque eu, digo a verdade, cando un grupo ten calidade, dous tipos, calidade artística e calidade humana, porque tamén diso se trata. Nós somos un espello e somos un exemplo de convivencia e de paz para todo o mundo. E cando os grupos requiren esas circunstancias, quedan en axenda e se van programando. E entonces, así, digamos, conseguimos ter o nivel de representación artística que temos. É dicir, non é froito da improvisación, senón froito de 40 anos de experiencia, que pesan encima do corpo, pero dannos un plus de calidade e de coñecemento. Moi ben, algunha outra cuestión? Non? Bueno, pois moitas grazas e moi bo día a todos. Sí. Aquí. Aquí